Y soy un poco invitado especial en este concierto, ¿no? Colaboro con ellos en diferentes ocasiones, compartimos banda, con Isaías, por ejemplo, pues estamos juntos en el espectáculo Quilivén, y el próximo viernes pues tengo la suerte de estar con ellos en Lalín. Yo estuve leyendo algo en tu página web oficial, explicaba que decía Tacón Gitano es flamenco, pero no un flamenco cualquiera, es la voz de un pueblo, el pueblo gitano, un pueblo que supo conservar hasta nuestros días una forma de vida y una cultura propias. Tú eres gaditano de nacimiento, ¿no, Miguel? Yo soy gaditano y soy payo. Y eres payo. Soy payo. Eres una mezcla, a lo mejor. Bueno, mezcla creo que debemos ser todos seguramente. Sí. Pero sí, yo soy como el invitado especial en esta ocasión y acompaño pues al grupo Tacón Gitano. Sí, y una pregunta, ¿por qué cambiaste la ingeniería por la guitarra? Porque bueno, cualquiera podría pensar que la ingeniería pues da más dinero que la guitarra, eso seguro, ya de antemano. Eso seguro, sí, no hay duda. Lo que pasa es que, bueno, a determinada edad uno se da cuenta de que lo interesante, creo, en este camino que nos toca vivir es ser feliz. Y a mí me hace más feliz tocar la guitarra que ser ingeniero. Así que mientras no me quiten el título, yo voy a seguir tocando la guitarra. Sí. Aquí dice que a los 18 años, pues iniciaste tus estudios de ingeniería en la capital, en Madrid. En Madrid frecuentaba la Academia Amor de Dios y el Conservatorio Casa Patas. Explícanos algo qué eran esos sitios, porque aquí en Galicia no son muy conocidos. Claro, pues mira, la Academia Amor de Dios, pues es un poco, ha sido el referente del centro de enseñanza de flamenco más importante probablemente del mundo, si me lo permites, porque lo era en España y entiendo que, por lo tanto, no podría ser menos en el resto del mundo. Exactamente. Entonces, allí, pues, somos la cuna del flamenco, por tanto, claro, tienes razón, sí. Claro, entonces, pues es una de las escuelas punteras y donde imparten clases muchísimos artistas y han tomado clases muchísimos artistas, y yo tuve la suerte de, como estaba estudiando allí en Madrid para ingeniero, pues ya aproveché y me acerqué por allí y empecé a como digo yo, contaminarme un poco con esta música, ¿no? Qué linda contaminación, ¿no? Sí, desde luego que sí. Aquí dice que luego, como ingeniero, pues te fuiste a Ceuta, donde allí también ensayabas con la familia Serranito. Sí, efectivamente. Muy buenos recuerdos. Sí, me suena este apellido relacionado con el flamenco. Sí, realmente en Ceuta la cultura es prácticamente idéntica a la cultura andaluza. Allí el flamenco pues también es una música bastante cultivada y la familia Serranito en particular en Ceuta es una familia gitana muy, muy querida y a mí me abrieron las puertas de su casa para compartir, que es de lo que se trata al final, ¿no? Y sí, aprendí mucho con ellos. Sí. Y una cosa que me llama la atención es que después de haber estado en Madrid estudiando ingeniería y luego meterte a lo de la guitarra, luego te fuiste a Ceuta. ¿Y cómo se te dio por venirte a la otra esquina de la nación, a Galicia? ¿Cómo se te dio? Porque en Galicia es que el flamenco, tú sabes más que yo, de eso tendrás más información, pero no sí creo que sea una música muy mayoritaria, ¿no? No, en absoluto. Es una música que además dista bastante culturalmente de Galicia. De este lugar, de Galicia, sí. Y afortunadamente también, porque aquí hay una gran cultura y sobre todo una cultura de música de raíz brutal que yo admiro muchísimo. Y la razón por la que llegué aquí fue porque, bueno, ¿qué te voy a contar? Las cosas del amor. Conocí a una gallega. Ah, por ahí van los tiros. Conocí a una gallega. Ahora lo entiendo. Me puso música gallega, hay que decirlo. Me puso música gallega y dije, espera, me voy a dar una vuelta por el norte porque esto pinta bien. Y aquí vivo felizmente. O sea que estás en nuestra capital, podríamos decir, ¿no? Aquí no medio, no medio medio. No medio medio, afín. ¿Qué tal se te dá el gallego? Moi ben, feliz de falar galego sempre. Xa vexo, Miguel, xa vexo. Sí. Bueno, aquí después también me comenta que colaboraste con pues gente muy importante como Narf, Por desgracia ahora ya no está, sí. Guadi Galego, Iria Peña, Mónica de Nut, Montse Rivera, Carlos Freire, Mamá Cabra. Veo que, bueno, no, Mamá Cabra es donde estás tú también colaborando desde hace mucho tiempo, ¿no? Participas de esa agrupación, ¿no? Estiven varios anos con eles, agora xa tomaron un camiño diferente, eu tamén me especialiceime un pouco máis, pero sí que colaborei con Mamá Cabra durante varios anos, foi unha experiencia increíble. Igual que foi unha experiencia increíble pois colaborar con estes músicos que acabas de nomear, cos que en algún caso traballei máis, en algún caso traballei menos se fora algo máis puntual, pero non quería deixar de facerlles o meu pequeno homenaxe, dándolles un pouco as gracias por ter compartido escenario comigo en algunha ocasión, non? Como é o caso de Naz, por exemplo, co que realmente traballei puntualmente unha noite, pero era un bo amigo e un músico admirado. E bueno, a verdade é que non teño ningunha queixa, non me podo queixar desde que cheguei a Galicia, pois enseguida tomei contacto con moitos músicos que me acolleron como un máis. Sí. Oye, nótase que Galicia che gustou, porque xa non se che nota o acento gaditano, nin o acento madrileño. <laughs> É que cuando hablo gallego me vuelvo gallego. Te vuelves gallego. Bueno, pues eso, te damos las gracias los gallegos por actuar de esa forma. A vosotros, por vamos a ver. Lengua. Gracias, Miguel. Te quería comentar, bueno, ahora xa non sei se falarche en galego ou en castelán. <laughs> Fala no que queiras, fala no que queiras. Podo falar en galego porque a nosa emisora practicamos máis o galego na programación, porque hai que aupalo, hai que facer todo o posible por defender o noso idioma. Queríache comentar, Miguel, si que proxectos, si nos podes contar algo dos próximos proxectos que teñas en mente. <coughs> Pois vamos a ver, eu estou agora mesmo traballando con Tacón Xitano, estamos aí artellando temas novos, pechando datas, estaremos próximamente na Sala Riquela en Santiago de Compostela durante todo o verán, como prácticamente banda residente, se queres chamar así. Sí. Tamén estou traballando no novo espectáculo Que li ven, que é un espectáculo moi interesante, tamén flamenco, con baile e con cante, no que participa, como che comentaba, Isaías Salazar ao baile, bailador ferrolano, hai que dicilo. É o que sale no vídeo que nesa misma sala que me sí. acabas de... Sí. Efectivamente, oh, impresionante, quedei sí. <laughs> quedei flipao. E nese proxecto que li ven tamén participa Sandra Calderón, unha cantadora coruñesa, cunha trayectoria moi interesante tamén, cunha banda grande propia, ten ela a maiores, non, de que li ven, que está a piques de sacar o seu primeiro traballo discográfico e bueno, inmerso en neses proxectos. Teño algún proxecto en mente tamén, que espero vexa a luz en breve, pero aínda non podo adiantar moito máis. Bueno, hai que dar tempo ao tempo, eso que se di. Sí. En canto á actuación de Lalín, como ves ti que cuajará aquí a vosa actuación, Miguel? Pois mira, eu imaxino que sucederá como nos vén sucedendo en case todos os concertos que tivemos oportunidade de compartir aquí en Galicia, e é que a xente rara vez viu un espectáculo de flamenco en directo e resúltalles moi impactante. Francamente, a maioría do público chega sen ter moi claro o que vai ver, porque, insisto, non hai moita oportunidade de ver flamenco con baile, non. Un flamenco xenuíno aquí en Galicia. Ao mellor chega pensando que o flamenco non é o seu, pero curioso, é cando empeza o concerto, nada máis empezar xa ves as caras da xente e daste conta de que impresiona. Despois xa haberá unha dixestión posterior, non? Pero de entrada é como, carai, isto non o vira nunca. Sí, sí. Quizáis por eso che facía a pregunta, precisamente porque en Lalín eu nunca vin un espectáculo desta índole, entonces sí. Pois claro, en principio pois choca, non? Claro. Sí, ao non estar acostumbrado, eso de Madrid, zona Madrid, de Madrid pa baixo, pois se verá con asiduidade, incluso hacia Cataluña, donde hai moito andaluz alí afincado, pero sí. Que por aquí por Galicia pois moi pouco se ten visto este tipo de espectáculo. De todos os xeitos, eu Son máis de pensar se cadra en que o flamenco, como sucede con outras músicas, como sucede co jazz ou co blues, é unha música universal. Sin lugar a dudas. Música que ten aficionados en prácticamente calquer parte do mundo. Xa non ten como moito sentido xustificalo pola súa orixe ou xustificar. Creo que é unha música máis e como todas as músicas son libres, Sí. Son para disfrutar, entón. Ahora que o estás comentando, recórdame, ti igual algunha vez o viche, non? Xa sei que non é comparativa, pero sí. O programa este de Españoles por el Mundo, recordo un programa en Xapón, os xaponeses tolean co baile andaluz e co flamenco. Pois sí, en Xapón hai máis peñas flamencas que en Andalucía. <laughs> Bueno, dilo supoño que o dis de broma, non? Non, non o digo de broma. No, é certo eso que dis. É certo, sí, señor. Impresionante. É impresionante. Tamén será pola cuestión económica que influye, non? Pois non teño nin idea, é verdade que eu nunca entendín de todo porque esa pasión polo flamenco de parte dos xaponeses, sí. Non, non entendo moi ben por qué, pero bueno, benvido sexa, se eles son máis felices cantando ou bailando flamenco, pois Pois mellor que mellor. Fantástico. Bueno, Miguel, non te quero liar moito máis, eu solo quero que invites aos ciudadanos de Lalín a que vos vayan a ver o día 16 venres, que é ademais a primeira actuación, e despois de haber visto o vídeo que vin, pois eu tamén a recomendo, pero a invitación tela que facer ti. Pois creo que xa bastante adiantaches, estades todos invitados <laughs> o venres 16 ás 20:30 a escoitar e ver este espectáculo de tacón xitano coa miña guitarra, guitarra de Miguel Flores, como artista invitado. Creo que non vos ides quedar indiferentes, e se tendes algunha dúbida aínda podedes entrar en miguelflores.es e botar unha ollada á información que está alí. Exactamente, unha páxina oficial de Miguel que alí está todo explicado e de feito foi de onde saquei eu a documentación, porque Miguel ayer me comentaba, alí tes todo o que necesitas e é certo. Gracias, Miguel, esperamos verte o día 16 aí ca túa guitarra e todos os teus compañeiros, e eu tamén quero dicirlle ao público que nos está escoitando que despois de haber visto o vídeo é impresionante, así que non se perdan esta actuación. Contamos contigo, Miguel. Moitísimas gracias. Gracias a ti. Hasta Unha aperta. Unha aperta hasta o día 16. Chao. Chao. Escoita Sitio Distinto con David Mejuto.